Nos viñedos da Ribeira Sacra xa se nota movemento. A climatoloxía adiantou a vendima en zonas como esta de Esperón, na subzona Ribeira do Miño. A uva xa ten bastante grao e compre, non se pode esperar máis. Aínda que foi un ano complicado polos ataques do mildiu, os colleiteros traballan duro estes días para recoller e meter a esencia da finca nos seus viños, unha viticultura sostible pola que se aposta desde o proxecto Enonotur. Se non se acada, se a finca non acada a calidade por algún problema fitosanitario ou tal, pois esa uva non se destina para ese proxecto. De aquí sacarán unhas 150 caixas de tinto de variedade garnacha e mencía, que determinarán a súa cor. As tintoreiras, o que lle chaman por aquí garnachas, pois teñen a pulpa que sangran cando se apretan, pinta de vermello, mentres que a variedade de mencía, o mosto que ten é un mosto blanco, non? É a pulpa blanca. Uvas con sabor a Ribeira Sacra que en fincas como esta séguense a recoller e transportar de forma heroica por estas escarpadas ladeiras, o que a fai unha das vendimas máis espectaculares de España. Ás veces, mesmo traer material á finca xa é un propio traballo, non? Antes de poñerte a traballar, moitas veces chegar á Ribeira é custoso. Como a eles, son moitas as adegas que xa están a vendimar a pleno pulmón. O Consello Regulador da Denominación de Orixe marcou o 16 de setembro como data xeralizada para o inicio, e que se prolongará ata mediados de outubro. Iso se as medidas sanitarias e o tempo o permiten. Agora estamos un pouquiño preocupados polas seguintes choivas que amenazan aí o fin de semana. Entón, eso nos pode comprimir un pouco o traballo. Días duros por diante, pero con gañas de ver o resultado de todo un ano. Faiche unha ilusión tremenda ver que conseguiches o obxectivo de, do xeito máis sostible posible, intentar sacar un viño adiante, un proxecto e unha ilusión dunha persoa, un soño ou como queiras expresalo. Todo para obter un dos produtos con maior seña de identidade da nosa provincia.